Vivimos nunha sociedade de cambio, evolución e crecemento, onde a educación, como motor que promove o benestar do noso país, non pode permanecer impermeable aos cambios que nela se producen. Arquitectura, ciencia, tecnoloxía. Avanzan ao mesmo tempo que cambian as motivacións e os intereses dos nosos alumnos e alumnas. Creemos nas súas potencialidades, nas súas competencias, en que son intelixentes de maneiras diferentes, na aprendizaxe por experimentación, na gamificación, no traballo por proxectos e na aprendizaxe cooperativa como base de todo o proceso. Traballamos para o cambio, para adaptar o noso centro ás novas necesidades sociais, para atender á diversidade, pola inclusión, por un novo sistema onde o profesor aprende co alumno e onde a emoción sempre gaña a razón. Apostamos polas TIC, pola formación, a innovación, a investigación, a conciencia ecolóxica e a sustentabilidade. Construímos un centro aberto ao mundo, ao noso entorno máis cercano, a toda a comunidade educativa, no que a prioridade é a formación integral das persoas, dotándoas de ferramentas para que se desenvolvan e comprendan o mundo no que viven. O centro dos nosos soños.